Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha semana máis uns partidos xa que quedan que xa co playoff asegurado o equipo loita por quedar nunha segunda plaza histórica para o club. Fálanos un pouco das vosas expectativas para a reta final, para estes dous encontros e facer unha pequena valoración rápida do que foi para ti a temporada. Boas tardes. Bueno, unha tempada soñada, histórica, dar a noraboa ao clube, á directiva, aos xogadores, á afición, por este playoff, que xa está garantizado. Que non nos imos rendir, imos a luchar ata o final para intentar ser segundos, que é o noso obxectivo. Xa o levamos dicindo todo o ano, que as metas ibanse ir poñendo pouco a pouco, agora a meta é ser terceiro ou segundo, se podemos ser segundos mellor. Bueno, temos un reto importante, a verdade é que, o que dicía antes, é que a tempada é a soñada. Fálame un pouco a nivel personal que para ti chegas en xunio, despois da chamada con Toño Camba, unha vez que aceptas o reto de ser o adestrador do equipo do teu pobo, soñabas con este momento? Non, soñaba con algo máis, se son sincero. Pero moita responsabilidade ao principio, sobre todo por eso, porque eu son do pobo, eu son da Estrada, quero moito este clube, sempre xoguei moitas tempadas neste clube, claro. Entonces é responsabilidade, así o tendo. Imos outro día a Lomba e noto esa responsabilidade que teño porque teño moito amor ao clube, en Ourense, en todos os partidos. De que o temos que facer ben, de que quero que se a xente vai, que fagamos uns bons partidos, e creo que a tempada foi boísima. É certo que salvo partidos Somozas fora da casa, creo que a afición todos os domingos que veo o campo pode estar orgullosa de nós. Gañemos, perdemos, empatamos, bueno, eso para min é o máis importante. Xa falando un pouco máis do encontro de mañá versus Valladares, quero que me comentes un pouco, porque se xogan a vida, estáse vendo que os equipos de abaixo ahora mismo, os equipos de arriba están acabando con eles, porque se están ganando todos os partidos. Presentas un partido moi complicado, vai vir moita afición de Valladares, que esperas ti para ese encontro? Bueno, pois un partido moi bonito, moita tensión, moi bonito, para disfrutar os dos clubes, eles estánse xogando a vida, nós tamén. Bueno, está sendo unha liga preciosa. A realidade é que, salvo dous, tres equipos que non se están xogando nada, pero están facendo porque a competición dignificala, como é Ourense, que xa é campeón e sigue competindo, e o Betanzos, que está descendido e sigue competindo contra todo o mundo. Bueno, entonces eso fai que a liga xa preciosa, é super bonita. É certo que os 5 ou 6 primeiros da liga levábamos unha puntuación altísima, que era histórica, que casi non se vira en terceira división, cun quinto, un sexto posto levar a tantos puntos. Bueno, pois agora, con este número de derrotas máis, estás igualando, porque houve momentos que se falaba de que o playoff estaba en 60 puntos, era imposible que un quinto, un sexto equipo fixera 60 puntos, era normal que os de abaixo empezaran a gañar partidos, e o están a facer agora. Bueno, un rival super perigoso e a disfrutar. Falando un pouquiño do encontro pasado, como valoras ti o equipo contra o Rosa? O partido da Arousa, bueno, foi un partido moi disputado. É certo que o partido está marcado por esa expulsión, que aparte é moi pronto, é moi cedo, é no minuto 5 ou 6 da segunda metade, incluso co desconto eu creo que xogamos casi 45 minutos con 10. Bueno, o equipo creo que fixo bo partido. Eles meteronse atrás, meteronse no seu campo, deixáronnos a nosa responsabilidade, xogaron, na lomba con ese peso, con esa responsabilidade fai que o club crezca, que sea un club, de ser un club grande, e creo que non nos pesou. Fomos ali, intentamos xogar, eles buscando a transición, foi un partido, era un partido moi igualado, esa é a verdade. Xa para rematar un pouco, hai que valorar a nosa afición, que a mitad da grada era da Estrada. Sí, no lado lá é certo que foi unha pasada. A verdade é que é unha pena ese gol no minuto 90, eu creo que estaban moi orgullosos do noso traballo, con 10, minuto 92, 93, antes do gol,
ten Brais Vidal unha ocasión clarísima, que ademais ese golpeo Brais o ten perfecto, ese de que é de colocado abaixo, el o fai moi ben. Bueno, se o balón fose fora, ou se o balón fose gol, pois evidentemente non hubiera habido empate, porque ven que o collen, pero fomos valentes, estábamos con 10, 6 homes na área rival, que o vimos no vídeo ahora, bueno, eso é importante. Que ao final hai que defender mellor o balón parado, sí, é un debe que temos, pasounos no campo do Couto, pasounos na Loma, non podemos encaixar a balón parado. Se queremos gañar nos campos non podemos encaixar a balón parado, e somos dos equipos mellores a balón parado da Liga, pero xusto nesas dúas xornadas penalizamos. Xa para finalizar, remarcar outra vez, quero que invites a afición para o encontro de mañá. Bueno, pois decirlle que é o último partido na casa de Liga, que veñan, que disfruten con nós, vamos a celebrar que estamos en playoff, vamos a intentar facer un bo partido, a ver se conseguimos os 3 puntos que nos garanticen intentar cerrar ese terceiro e segundo posto, que veñan aquí e o pasen ben. Gracias. A ti.